unha estrela máis para os heredeiros da Cruz, onde engadiuse unha estrela máis no Paseo da Fama de Castiñeiras para render tributo á banda. A parroquia de Castiñeiras encheuse onte de xente para inaugurar unha nova placa do seu particular Paseo da Fama. Un dos grupos máis recoñecidos da comarca a nivel galego e nacional conta coa súa estrela neste punto. Heredeiros da Cruz, formados no 1992 coa unión de Toñito de Poi e Tuchiño, veciño desta parroquia, Javi Maneiro e, posteriormente, Fran Velo e Manu Rey, destaparon onte acompañados por decenas de veciños a súa placa. Grandes, son recoñecidos por toda Galicia, son recoñecidos por todo o mundo como os mellores músicos de Galicia e con moita diferencia. Eso é moi difícil. Os heredeiros da Cruz, unha detrás de oita, cantábamos todos os rapazes. A mí, personalmente, este día é dos que vou recordar sempre porque teño orgullo de poder estar aquí con vos. Os integrantes do recoñecido grupo fixeron os honores e retiraron a bandeira galega que cubría a súa estrela, proposta realizada polos veciños da parroquia de Castiñeiras que tamén os arrouparon onte. Sentados arredor da súa estrela no Paseo da Fama, heredeiros da Cruz, ao completo, interpretaron varios temas para a ledicia das persoas que os acompañaron neste momento tan especial. Miña nai comprou-me unha cabuxa na casa de Maruxa. E como era moi porca, cajábame todos os días na porta, tiralle do rabo, tiralle do rabo, tiralle do rabo, tiralle, tiralle do rabo. Esta estrela no Paseo da Fama de Castiñeiras únese a de Álex Vidal, parte de guandista paralímpico que inaugurou estes tributos ao destapar a súa placa no 2021.